E hoxe temos que avanzar ese calendario o galla de músicas en directo, de concertos que nos poden pois facer a vida un poquinho máis agradable a todos os que nos gusta a música e tamén especialmente o rock and roll. Imos falar no nome do rock and roll con Fernando Sampedro, noso gurú roqueiro. Que tal? Moi bo día. Moi bo día, sí señor, aquí estamos unha semana máis xa a piques de empezar outra pequena maratón de concertil, moi jarroqueira ben esta fin de semana, ademais. Sí, hai que poñer os pantalóns de spandex, o noso vello sombreiro de cowboy, as botas camperas, vestirnos como se estiveramos no Sunset Strip de Los Ángeles no ano 88. O do pantalón de spandex me veu, soy moi imaginativo, soy moi visual, e me veu a imaxe, non me vexo eu co pantalón de mellor para a humanidade que eu non me poña os pantalóns dese tipo. É bonito que tenga radio, que non se nos ve. Sí, pero cando eres imaginativo é malo eso, pero bueno. Sí, bueno, tamén o podes adornar cunha bandana. Bueno, a ver, non sei que será peor. Non sei, a ver. Rímel nos ollos, bueno, esa estética que levaba, pues, por exemplo, Guns N' Roses a finais dos 80, ¿no? Imos ter moito deso esta fin de semana, que xuntáronse os astros, nos coinciden venres, sábado e domingo, tres diferentes actos de hard rock, tamén dentro do estilo, pues, cada un do seu pai e da súa nai, ¿no? Pero bueno, é curioso porque os fans, os seguidores do hard rock que nesta cidade, pues, hai bastantes, pois debemos congratularnos e espero que peregrinación vayamos todos, xa non digo os tres, pero polo menos a un ou dous, aos que nos toquen máis cerca, porque un é en Ferrol e os outros dous son aquí en Coruña. Así que arrancamos. Bueno, e a onde nos desplazamos primeiro? Bueno, primeiro hai que empezar sempre polo máis longe. Entón, mañá venres, nos acercamos hasta Ferrol, con un doble aliciente, ademais. Aí chega a Galicia, pois, todo un clásico, non, da estea neoyorquina, como é Adam Bomb. Bueno, todo un personaxe en si mesmo que coñecelo é amalo ou odialo. Bueno, un guitarrista que leva moitos anos indo pola súa conta ao frente do seu propio trío, unha sección rítmica, baixo, batería, principalmente músicos novos, italianos, soen ser italianos ou escandinavos. Bueno, el ten unha longa historia detrás, Adam Bomb, Adam Brenner, de nombre real, que, bueno, é un tipo así, resumindo, non imos contar todas as súas peripecias, porque non nos chega a semana, pero, entre outras, pues, el estuvo a punto de entrar en Kiss no ano 82, cando se foi Ace Frehley, finalmente Vinnie Vincent ocupara o lugar que estaba destinado a Adam Bomb, ¿no? Bueno, ele era moi novo tamén, por aquel entonces tiña 16, 17 anos. E a partir de aí, pois, basicamente sempre, xa digo, en solitario, coas súas propias bandas, excepto unha temporada, un aniño, pouco máis, que estivo con Michael Monroe, o líder de Hanoi Rocks, como guitarrista e compositor, o puidéramos ver en España. Eso foi polo ano 99, máis ou menos. Bueno, el se pasa o ano nunha bella furgoneta destartalada, recorrendo o mundo, principalmente máis Europa que Estados Unidos, onde ten un pouquiño máis de nome, e non lle importa tocar alá onde lle deixen e lle podan dar un carto, non? Eu recordo que a única vez que o vin foi Melide, no Pub Gatos, o mítico Pub Gatos de Melide, fai xa, creo que foi no 2010. Ata entón, bueno, sí, el veo algunha vez máis por Galicia, pues, polo sur principalmente, quero recordar por Cangas, Vigo, bueno, que nos pillaba un pouco a desmano, pero esta vez que chega ata Ferrol, pois habrá que ir a facerlle unha visita.
e deleitarnos coa súa pirotecnia de todo a 100, coas súas rifas, porque el vende rifas durante o show, e se non lle compras che pon mala cara, e logo sortea. Sí, e logo sortea merchandising, as vende a €1. Bueno, é todo moi cutre, non? Moi de cine de serie B, como podríamos establecer ese paralelismo. Pero bueno, é moi divertido. E a verdade é que ten moi boas cancións, pequenos himnos underground de hard rock, e é moi bon guitarrista tamén. Pero claro, logo o personaxe devora todo o resto, non? Así que, mira, vai ser unha noite divertida, eso seguro. Que non o coñeza vai alucinar, e os que xa o coñecemos, pois esperemos que os anos non amansaran a fiera. Que non defraude, non? Exacto. E aparte decía que este show ten un doble aliciente porque vai ter lugar na sala Urania de Ferrol, que non é outra que a antiga Super 8, unha antiga sala Super 8 que tantos anos estuvo aí pois axitando a escena musical de Ferrol, non? Bueno, cambiou de xerencia o ano pasado, Rubén Coca, o seu alma mater, pois deixou a sala para seguir coa súa carreira que se desenrolaba dentro do audiovisual. E agora, pois, a nova xerencia leva xa uns mesiños. Este creo que é o seu primeiro concerto internacional. Bueno, lle fixeron unha reforma á sala. Entón, pois, tamén imos coñecer esta nova andaina da sala Super 8, ahora chamada Sala Urania, a máis no centro de Ferrol, na Rúa Real, no número 223, creo que é. Bueno, pois veremos a ver que tal ha quedado, se recolle, estou seguro de que sí, dignamente o legado da sala Super 8 que tantos anos estivo aí. Así que, pois, para arrincar o venres mañá, xa está aí un poquinho tarde, a apertura de portas está prevista para as 11:30, o sea que o concerto empezará sobre as 12 da noite, co cal, pois, estaremos por ali ata as 2 da mañá, seguramente, mínimo. Pero vai pagar a pena e vai ser moi divertido. Total, de Coruña a Ferrol é media hora, eso non é camiño. Media horiña con cuidadiño a esas horas, pero a verdade é que non hai tráfico. Eso pos que xa non bebemos como a min, non hai problema ningún. Pois é unha distancia curta, e ademais está ben a estrada. Pois é unha boa recomendación, unha boa perspectiva, non? Para empezar. Pois sí, vai ser moi divertido. Seguimos o sábado volvemos a nosa casa, o Mardi Gras, porque, bueno, a partir de agora, o que vos comentar vai ter lugar no Mardi Gras, claro, é o templo, non? Entón, pois o sábado recibimos en exclusiva, por primeira vez xuntas e revoltas, en Galicia, dúas das mellores bandas, por non decir as dúas mellores, así xa, non é con afán de vender nada, que francamente o penso, de hard rock que temos en España, non? Son os asturianos Leather Boys, que están xa grabando o seu novo disco e veñen pois a poñer punto de final en Galicia a súa xira do seu libro Fairy Tales of the Underground, o seu libro autobiográfico, esa sarta de despropósitos que viviron durante 20 anos de carreira e que lles redactou e contou a historia con moita gracia e moito tino un tal Fernando Tanxencias San Pedro. Quen será ese, verdad? Bueno, pois veñen a poñer punto final a Fairy Tales of the Underground e ir abrindo a porta ao seu novo álbum que aparecerá pois a primeiro xa de 2026 e de paso pois veñen acompañando aos seus colegas de Pólvora, que igual se non vos soa o nome, bueno, acaban de publicar o seu segundo disco, Pólvora, leva por título Volumen 11, facendo ese homenaxe a Spinal Tap, da que ahora se estrea a segunda parte, se estreou xa en Estados Unidos, a segunda parte aquí en España de momento só vai poder verse no Festival Inédit, en
en Barcelona, non sei se en Madrid tamén, este festival de documentales musicais principalmente, non? Ainda que Spinal Tap é un mocumentario, o sea, un falso documental. Bueno, esa é outra historia, podemos falar dela no programa de cine calquer semana destas. Falar dos mocumentaris, mira, que os hai moi divertidos. Bueno, Pólvora son a nova encarnación de Ushuaia, dos recordados Ushuaia. Aí están en Pólvora está o núcleo duro de Ushuaia, non? Os dous guitarristas, Isra Ferrer e Alex Simón, o batería José García. Bueno, Ushuaia non é que se separaran, pero están en hiato indefinido. Gustoume esa expresión, Me gustoume, moi gráfica. Sí, señor, moi gráfica e moi elegante, moi ben, gustoume, quédome con ela. Gracias. Hiato indefinido, sí, señor. Sí. Bueno, debo decir que é unha expresión moi americana, non deixa de ser unha traducción de un término moi anglosaxón, pero bueno, aí está, non? Pois recoñezo que eu non a escoitara e, bueno, como dice outro, me congratula moito escoitala e tomo nota, Moi ben, alegrome moito. Que non se diga que non temos vocabulario tamén neste programa. Temos. Bueno, pois Pólvora son os sucesores do Ushuaia. O sea, está eso, xa digo, o núcleo duro da banda. 3/5 partes faltan os irmáns, o cantante Pau Monteagudo e o baixista Álvaro, que eran irmáns. Forman parte de Corazones Eléctricos, outra banda que tamén xa poidemos ver por aquí en máis dunha ocasión. Pero bueno, Pólvora, a verdade, están recibindo excelentes críticas tanto por seu primeiro álbum como por este segundo que acaba de publicarse o mes pasado. Bueno, actuando tamén en bastantes os grandes festivais de rock deste país. E bueno, pues estiveran no Chicken Run de Lugo fai un par de aniños co primeiro álbum, pero agora están en xira de salas e chegan a Mardi Gras pasado mañán, o sábado, cos Leather Boys como quenta motores que xa nos van deixar noqueaos. E despois pois eles descargarán o seu hard rock super melódico, con actitude, letras provocadoras. Bueno, a verdade é que xa digo, non é amor de pai, nin de familiar, nin de amigo. É que realmente penso que a día de hoxe, neste momento, quizás son as para min son as dúas mellores bandas de hard rock, non? Propiamente dito, que temos en España. Así que, pois creo que paga a pena dar unha volta a tomar de Gras o sábado a partir das 9:30. Leather Boys abre un lume, unha horiña e pico despois, xa cerca das 11, Pólvora toman o escenario para facer unhos fogos igual non moi artificiais. Senón, máis ben naturais de todo, non? Reais de todo. Efectivamente, tío dixeches. Aí era onde quería eu chegar. E deduzo que se temos cousas mañá, temos cousas o sábado, e se nos queda algo, o domingo ou máis algo da semana, non? Nos queda o domingo e logo unha propina o mércores. Hoxe temos propina. Bueno, isto é unha maravilla. Isto é un sin vivir. Claro, porque quen queira ir a todo, a ver se lle dá salud, non? Eu quero ir a todo, espero ir a todo. Bueno, pois o domingo recibimos tamén no Mardi Gras, así a golpe de domingo, despois do partido do Deportivo, por exemplo, non? Cala, non mentes, cala. Deixa que aínda non estou recuperado. Bueno, para celebrar ou para celebrar a vitoria ou para olvidar as penas, pois sirve en calquera dos dous casos, pois que estás eufórico porque ganou o Depor, veña, aí vos tomar unha aí e pegar uns bailes. Que estás decepcionado e triste e abatido porque perderon outra vez, xa están fora dos postos de descenso. Bueno, de ascenso, perdón. Bueno, pois
Non se perdeu nada máis, imos a arreglarlo. Digo eu que facendo unha visita ao Mardi Gras a partir das 9 da noite para presenciar a actuación primeira nesta cidade, na súa, además, primeira xira española tamén. O sea, estamos de estrea por todos os lados de unha banda con un bonito nombre que responde, estes británicos fanse chamar Juliet's Not Dead. O sea, Julieta non está morta. Sí, sí. Anda. Bueno, pues son unha banda tamén de hard rock al uso, pero al uso non quiere decir el desuso, ollo, Quere decir que é unha banda que soa fresca, aínda que bebe dos clásicos como AC/DC, Guns N' Roses, Aerosmith, Rat, Motley Crue, evidentemente, todos os tótems sagrados, non, do estilo. Pero faino dunha forma contemporánea, fresca, divertida, pois un pouco, a mí me recordan os seus paisanos tamén británicos de Jokers, vimos xa por aquí varias veces, son vellos coñecidos da afición. Bueno, pois, si che gustan os Jokers, perdón, ai, que xa me emociono demais, xa me pica a hoxa. Vai ser eso. Sí. Entón, pois, Juliet's Not Dead, me paga a pena que lles botes unha escoitada e veñas a disfrutar do seu show a golpe de domingo, ideal para acabar a semana e empezar a nova coas pilas cargadas. Xa digo, non inventan nada, non van descubrir un novo mundo, pero sí poden non, a bon seguro, vanche facer pasar un moi bo rato, olvidar as penas ou as alegrías, e darche máis todavía, porque son ese tipo de banda que transmite felicidade contagiosa, que te entran ganas de abrazar o que tes ao lado, e pegar botes xuntos, non? Eso é a forza do rock. Depende quen teñas ao lado, claro. Bueno, home, se tes un do Racing de Santander igual non, pero... Bueno, por lo menos non te peleas, eso tampouco está mal. Por lo menos non te peleas, claro, está ben. Aquí a convivencia é importante. Exacto. E bueno, pois decía que temos unha propiniña para o mércores, porque mércores 22, sí, así no medio da semana, non? Pois tamén pode estar ben para desconectar, pero desta vez non é hard rock. Algúns vos recordaredes que, bueno, xa girou un par de veces por Galicia, eu os vin en Cangas, a un tipo moi peculiar chamado Frank Carducci. Ele é suizo, practica un rock progresivo, psicodélico, con moi visual, con moito show, acompañado da súa banda, que son cada un deles un espectáculo en si mesmo, non? Un tipo moi original que non entendo como non está arrasando nos grandes escenarios e nos grandes festivais, non? Porque que o ten todo, as cancións, a actitud, a banda, quizá lle falta a promoción e o management, non? Pero el sigue xirando sin parar, aquí tocou no Mardi Gras fai 2 anos, xa digo, eu vi xa fai 4 en Cangas, na extinta, por desgracia, Sala Son. E, a verdade é que quedei maravillado coa súa proposta, non? Pois agora, Frank Carducci ven acompañado simplemente da súa partener no escenario, Mary Renaud, que toca, bailarina e multiinstrumentista, cantante tamén, ela toca guitarra, ukelele, teclados, ceremín, xa digo, bailarina e multiinstrumentista, musa, nunha palabra, non? Además, ela ten un look moi etéreo, moi como de fada do bosque, non? É encantadora, maravillosa. Pois, agora baixo o nombre de Frankie and Mary, chegan ao Mardi Gras este venres 22, eles dous, cun espectáculo eminentemente acústico, pero no que haberá máis instrumentos, porque xa digo, ambos os dous tocan diferentes instrumentos, e nos presentan unha proposta máis austera, que con toda a banda, máis íntima, pero que, sabendo xa como son eles, o seu sentido do humor e do espectáculo, vai ser algo moi digno de ver, moi musical, eso sobre todo,
e que diferente a calquera outra cousa que se poida presenciar. Si vas pensando que vai ser un show acústico que bueno, igual é un pouco coñazo, non? Aí coa guitarra acústica e tal. Non, vas moi equivocado porque vai haber outro tipo de sons, moita armonía vocal, non sei o repertorio, prefeiro ir virxen nese aspecto, non? E deixar que me sorprendan. Me imagino que haberá algunha canción dos discos de Frank Carducci, quizá algunha tamén do proxecto en solitario que ten Mary, quizá algunha versión, seguro que fan aí un batiburrillo, non? Un pouco de todo, e aí imos gozar, estou convencido. Si os que xa coñecedes como as gasta Carducci, pois é cita obligatoria. E os que aínda non bichedes a Carducci coa banda inteira, podedes empezar por aquí a querer a este home, bueno, a esta muller, porque os dous son encantadores, estou segurísimo de que vai ser un espectáculo sobre todo diferente, non? É único. Logo gustarache máis ou gustará menos, porque nos gustos non, xa sabemos que non hai nada escrito, non? Pero eu recomendo fervientemente porque vai ser unha proposta, aínda que se venda como un show acústico, eu creo que vai ser algo máis. Vai ser algo que che vai deixar poso. E para ben, porque coñecendo estes dous, si se lanzan, si se animan a facer este tipo de espectáculo tan austero, non? Tan diferente do que fan coa banda, é porque eles mesmos están convencidos de que teñen algo moi bo entre mans. Así que correndo a comprobalo, o mércores 22, tamén ás 9 da noite, no Mardi Gras, ás 11 para a casiña, e a semana será moito máis levadera, a bon seguro. Pois son moi boas recomendacións, pero nos fai faltar unha cousa, porque temos que recomendar ou temos que marcharnos con algo de música. Me digo eu, non? Que poñemos. Falando pois podemos poñer as estrelas de esta semana, non? Como quen di. Pois Pólvora, imos co novo disco de Pólvora, que é unha gozada. Pois, por exemplo, a canción que o abre, un dos singles, Hasta que salga el sol, un trallazo de hard rock coa espléndida voz de Lazy Lane, tamén cantante de Jolly Joker, pasa que canta en español. De feito, parecen dos cantantes distintos, pois non, é o mismo. É que as diferencias entre el cantando en inglés e cantando en español, a verdade é que son bastante notorias. Bueno, como si se transformase, non? Sí, a ver, el é un cantante con unha voz prodixiosa, non? Da igual que cante en alemán, que en español, que en inglés, que en austrohúngaro, pero é curioso, non? Xa digo, non parece siquiera o mismo cantante, pero o é. Para como facía Pacino e Robert De Niro, son cantantes del método, en vez de actores del método, non? Vai e se transforma. Sí, bueno, cantantes camaleónicos, podemos chamarlles. Bueno, pois unha moi boa proposta. Eu creo que Pólvora é a mellor opción para despedirnos, emplazarvos a todos en calquera destes potentes e intensos e jarroqueiros shows que temos, e logo xa o mércores con máis calmiña comentamos a xogada, vendo a Frank e a Mary, deixándonos sorprender pola súa proposta, e a vos seguro que de ese e dos outros 3 concertos sairemos cun gran sorriso na boca. Pois esperamos que sexa así. Xa nos contarás. Fernando, grazas. Ata a semana que ven. Un placer. Boa fin de semana. Nos vemos jarroqueando.